Esta é a nova campaña do Goberno Municipal. Efecto PO2 nace con 3 obxectivos principais. O primeiro, demandar a todas as institucións a posta en marcha de políticas claras de acción contra a emerxencia climática. O que queremos é que estas políticas sexan compromisos reais e, sobre todo, sin dependencia dos intereses de algunha compañía ou de intereses particulares. Esta demanda pública ven en consonancia con todo o que se está falando, non? E de investigar cales son as causas verdadeiras da emerxencia climática. Con esta iniciativa, o Concello quere seguir fomentando medidas como o modelo urbano ou a compostaxe. Ademais, con esta campaña, o Goberno Municipal pon o foco no vindeiro 27 de setembro, xornada na que hai convocada unha folga mundial polo clima. O 27 de setembro, a nivel global, está convocada varias accións para denunciar a emerxencia climática na que se atopa o planeta. Pontevedra foi pioneira no impulso de políticas reais e queremos acompañar as mobilizacións que se fagan na Galiza e que se fagan a nivel internacional para demandar o cambio real na toma de decisións e nas políticas públicas. Ademais de participar nas mobilizacións do vindeiro 27 de setembro e co obxectivo de concienciar a cidadanía, o Goberno Municipal levará a cabo nos vindeiros meses accións tanto nos institutos como nos colexios. O que queremos é contribuir a paliar esa imaxe de que o tema da emerxencia climática é algo que non nos afecta a nós, que é un espellismo lonxano, non? En Galiza ten uns efectos concretos, en Pontevedra, na provincia, na cidade, tamén os ten, e o que queremos é avalialos nos institutos para intentar concienciar e, como vos digo, mobilizar a todo o alumnado, a xente moza, que non é que sexa o futuro, senón que é o presente. Efecto PO2 estará presente en diferentes conferencias internacionais, dende Portugal ata Glasgow, pasando por Alemanha. E que si agora é o momento, nós temos claro que Pontevedra é o lugar para poder demandar ou empezar a entender que isto da emerxencia climática non só é cuestión de selvas ou ártico ou de xeo, senón que é unha cuestión que nos afecta a todos, non? E eu recollo unha máxima que dicíamos, pensa globalmente, actúa localmente. Ese é o efecto de PO2 e iso que queremos conseguir coa campaña. E coa intención de coñecer os efectos que o modelo de cidade ten na calidade do aire, o Observatorio Urbano de Pontevedra colaborará co Concello para estudar o impacto de todas as medidas postas en marcha nos últimos anos.